do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego en relación co pagamento das axudas públicas en materia de rehabilitación de vivenda previstas no Decreto 2066/2008 do 12 de decembro. Votos a favor, 5 votos a favor, votos en contra, 8 votos en contra.